Señor Rueda, decembro de 2024, vostede, en rolda de prensa, a Xunta anuncia un plan para reducir a gardas no eido da dependencia e resolver as solicitudes en 6 meses. Maio de 2025. Os tempos e a lista de espera en dependencia aumentaron. Fronte á súa propaganda, a dura realidade. E aí están os datos, señor Rueda, oficiais, os seus. 393 días de espera para a dependencia é máis do dobre do que marca a lei e unha semana máis do que tiñamos antes do seu titular propagandístico. 2874 persoas agardando por unha valoración de grao, pola resolución das axudas ou pola efectivización dunha prestación á que teñen dereito. Mire, dende que empezamos con este plan de choque, nós recoñecimos que había un problema. E por suposto que aumentaron as solicitudes porque hai máis xente que pide a dependencia que antes, e o que teñen que facer é un dereito. Por eso non entendo que o goberno se negue a pagar a súa parte. 32.000 expedientes resoltos dende que pusemos en marcha o plan de choque. 3.000 no último mes. 3.000 no último mes. 3.000 persoas que se incorporaron xa están valoradas e poden empezar a recibir as prestacións. Por lo tanto, fago aquí un recoñecemento a todos os funcionarios que están traballando para que ese plan de choque sexa unha realidade. Que hai persoas detrás de todo isto.